Parecía que os traballos de rexistro remataran no día de onte con preto de 11 horas de adicación nesta vivenda de Julio Araújo na parroquia de San Mauro, e así non lo fixeran saber fontes policiais, pero hoxe a Policía Científica volveu a este lugar. O principal punto de investigación parece estar na finca desta casa, concretamente na esquina pegada á capela de San Mauro, e máis a Policía Científica entrou na propia capela de cara ao mediodía desta xornada. Os traballos desta mañá realizáronse durante máis de 2 horas, chegaron ás 12 e recolleron o material aproximadamente ás 2:30 da tarde. Unha vivenda, esta da familia de Julio Araújo, que está sendo o principal foco de investigación dende a reapertura do caso da desaparición de Sonia Iglesias, un caso que fora arquivado provisionalmente pola falta de probas en abril do 2015.